A ministra de Seguridade Social desprazouse este sábado a Taboiro para manter un encontro con mariscadoras da localidade. Alí, Elma Saiz ratificou o compromiso do Goberno central con este colectivo, que tras a aprobación da Lei de Pesca Sostible comezou a beneficiarse da aplicación do coeficiente reductor para poder xubilarse de xeito anticipado. Solucionar desigualdades como tiene que ver, bueno, pues con lo que aconteció con la Ley de Pesca Sostenible en 2023, que corrigió una discriminación en materia de jubilación bueno, pues a las mariscadoras, concretamente a las trabajadoras mariscadoras, que, como digo, desde el año 2023 ya se pueden jubilar de manera anticipada. Yo muestro mi admiración a un trabajo bueno, pues como el que desarrollan y, como digo, ya son 250 mujeres que se han podido jubilar sin merma alguna, pues de manera anticipada, protegiendo precisamente, bueno, pues esa especial penosidad y dureza del trabajo que desarrollan. Es uno de los objetivos de la seguridad social bueno, pues el luchar contra la brecha de género. Tras o encontro, onde tivo ocasión de poñerse na pel das mariscadoras comprobando a dureza do seu oficio, a ministra asistiu á asamblea da Asociación Nacional de Mulleres da Pesca, que aglutina a máis de 1000 traballadoras pertencentes a unha vintena de asociacións. Alí, o presidente da Deputación da Coruña presentou o mapa das mulleres da pesca na provincia, unha ferramenta virtual que evidencia o peso feminino no sector, cun 42% dos empregos ocupados por mulleres. Nos permite tamén facer pequenos esforzos, aportar graniños de area para que podamos visibilizarvos e podamos ademais axudarvos na tarefa diaria, non? Tendo en conta que é un colectivo enorme, como nos acaban de explicar tan magníficamente, que xa temos ademais radiografiado a través deste mapeo que queda para a historia, o primeiro mapa do papel da muller no sector da pesca en Galicia, que non é calquer lugar do mundo. Falar do sector da pesca en Galicia é falar do sector da pesca no mundo, porque somos a primeira potencia pesquera xunto con Xapón de todo o mundo, non? Valentín González Formoso lembrou que, a pesar de non ter competencias en materia de pesca, a Deputación segue a apoiar o sector con medidas como a recente liña de axudas para o cerco. Actividad y en su compatibilidad. Vamos a ver cómo.